generacións é o que hoxe temos vixente, ben pode ter, cremos nós, tamén o papel de precursor do sistema literario galego contemporáneo. Primeira voz do Rexurdimento, quen escribiu en lingua galega as 1201 coplas, el numerou mal, pois tiñan ademais 1201. Quero rematarlles dicindo que, agradecendo máis unha vez a presenza de todos vós, que todo este meu traballo, como dixen, procede da miña condición de profesor, das miñas carencias diante dos alumnos e as alumnas á hora de non querer repetir tópicos. Agora que esta primeira parte do camiño está feita e aquí á beira de Méndez Ferrín, venme ás mentes o relato que el proferiu na Facultade de Filoloxía e Traducción da Universidade de Vigo, cando en maio de 1999, tendo como madriña a Camiña Noia, ele era nomeado doutor honoris causa. Ele se era doutor pola súa tese na Universidade de Compostela, pero en Vigo nomearon doutor honoris causa. É un texto que non sei coñecerá, non? Titulábase Profesores implícitos. Ollo para atrás e véxome, dentro da miña humildade, pois tamén dentro dese relato, traballando pois como un epígono de outros profesores meus que foron antes. Si, como un profesor e un investigador manexado polos fíos de outros profesores e outros investigadores que estiveron antes camiño. Mais a diferenza do protagonista do relato de Méndez Ferrín, aínda que o desacougo que sinto lle chega ben, non estou decepcionado. Os meus profesores implícitos son para min unha grande honra. Coñezo tamén outros profesores implícitos nos meus colegas. E asegúrollo, os profesores dos tópicos tamén os hai, os da palla e retórica vacua, como diría o que levaba a negra sombra de Ángel Lacalle, se chamaba aquel señor, ao pé da súa pena de escribir. Ollo para atrás, despois destas humildes páxinas que hoxe lles presento, e véxome tamén no bacharelato, no Instituto de Padrón, golpeándome a voz de Xosé Manuel Reboredo entre os acenos de Bernardino Graña. Na Universidade de Compostela non lembro ningún profesor, e Carballo Calero, ademais, nunca me deu clase. Deuma moito despois Ferrín, ese é o meu hiato. En cursos de doutoramento sobre curros, aquí na Universidade de Vigo, e logo viría a lección esta do Teatro Vilafranquino sobre Sarmiento, nese maio inesquecible de 2002. E é a que hoxe esa lección me trouxo aquí. Penso nos meus profesores implícitos e nos profesores implícitos destes meus profesores, que podían ser Otero, Filgueira Valverde, Damaso Alonso. Pensaba antes, apuntei aquí, na liña pontevedresa de defensa de Sarmiento, de pontevedreses. Sarmiento era pontevedrés, o sea, de Pintos, de Filgueira e de Ferrín, porque Ferrín tamén é, de algún xeito, pontevedrés. Sarmiento. E claro, Sarmiento, claro, que o era xa. Eu que sei, os meus profesores e os profesores dos meus profesores. E créanme, ao traballar sobre Sarmiento, mentre reflexiono sobre o que vou coñecendo da súa vastísima obra, teño a desacougante sensación de pensar, ás veces, que el pode ser un dos meus primarios profesores implícitos interpostos. Quen sabe? Se lle lo teño que dicir aos meus alumnos, acabaría por explicarles que esa sería unha prova máis, tal vez definitiva. Sarmiento está aquí, Sarmiento é do noso tempo. E desde logo que escollan, escolmen e peneiren contento nos seus profesores implícitos. Moitísimas gracias.
moitísimas grazas por esta lúcida e apaixonada demostración que os séculos escuros ao final foron máis ben esclarecidos, luminosos. Moitas grazas tamén outra vez a eses dous ilustres profesores, académicos, escritores tamén. E non quero deixar pasar a ocasión para agradecer tamén a algunhas outras persoas que fixeron posible esta colección, este libro en concreto. En primeiro lugar, a nosa editora de honra, non? Que casi quería dicir a padriña, pero a madriña, non? A colección, a Camilo Noia Campos, a nosa nai académica, que polo menos que xa ou moito máis do que iso. Despois, evidentemente tamén, pois, a miña colega e o meu colega pois, no equipo editorial, a Teresa Bermúdez, que tamén pois, moitas horas dedicou ás revisións e outros traballos, o Gabriel Pérez Durán, a quen lle debemos esa magnífica ilustración do libro, tanto da capa como tamén dos capítulos, e pois, tamén a Ana Outón, antiga alumna pois, da Universidade de Vigo, de Filoloxía Galega, que tamén pois, revisou o texto, e non debo esquecer tamén a Rita Bugallo, que é a nosa maquetadora da casa prácticamente, non? Que non só maquetou este libro, senón tamén os outros tres. Tamén moitas grazas pois, a elas e a eles tamén. E agora, pois, evidentemente, pois, temos que devolver a palabra ou dar a palabra ao público por si quere intervir e aproveitar a ocasión para colocar alguna cuestión ou pregunta aos aquí presentes escritores. No texto desta edición está presente o coloquio? Non, hai citas do coloquio, pero a edición que eu manexei do coloquio é a que fixo Ramón Marillo Paz, unha edición crítica. E tamén ten outras xeitos moi manexables, sois xeitos. E hai outra tamén, creo que do Consello da Cultura, unha edición facsimilar da responsabilidade de Enrique Monteagudo, creo que é unha facsimilar fotografía. Bueno, unha edición na que se fai, bueno, sí, unha fotografía dun original que non é o original, parece ser, polo que fixo a súa edición Ramón Mariño Paz, é dicir, que ainda non temos a edición definitiva do coloquio, non? Pero sospeitamos que esa, porque eso é curioso, se te interesa o primeira esa que editou o Consello da Cultura que topou, creo que Monteagudo, parece ser que é da man de, según algúns expertos, non son sarmientólogo, que está feita pola man de Sarmiento, entón ten un valor de, pois, a mellor de que é a primeira, hipotéticamente, e aí é onde Mariño, non sei porque non lín o traballo del, había que ver que hai algunhas dúbidas ortográficas, 2 ou 3 veces pon o llao ou algo así con LH, pero despois el se corrixe, o sea, está creando ortografía, parece de ser antiga, porque as outras manuscritos, en todo caso, é igual a todas as outras copias. E debeu, outra das probas de que debeu circular moito, e debeu ser moi leído, é que hai moitas copias manuscritas de coloquio. Hai moitísimas. E se hai moitas, é que se perderon moitas máis. Perdón. Si, quería comentar precisamente o da copia de facsimilar que saca o Consello da Cultura e letra de Sarmiento, porque a súa escritura, sobre todo na forma do G, era moi peculiar e entón xa se pode seguir facilmente. Curiosamente, a edición que fai Pintos é a máis exacta ao manuscrito de Sarmiento. Querese dicir que Pintos debeu ter acceso a unha copia do original que fixera Sarmiento. Posteriormente, José Rodríguez Seoane, que estudiaba na Escola de Diplomacia de Madrid en 1854-56, creo que morreu no 58, tivo acceso aos arquivos de Medina Sidonia, onde estaba a obra completa os 660 pregos de Sarmiento, entre os que estaba outra versión da
das copras. Entón, a copia que ten Pintos debeu ser copia dunha das orixinais, ou dicir, alguén debeu copiar e nese funcionamento que había de mandarse nas cartas, os versos e a forma que había de distribución dos libros debeu ser da orixinal directamente de Sarmiento. Un dos textos máis antigos de referencia dos versos en galego de Sarmiento, despois dos anos, fai na Neira de Mosquera no ano 47, nun libro que se titula Guía del viajero por Compostela, 1847. Querese dicir que Neira de Mosquera, cando está en Madrid no 43, xa ten acceso, ou antes debeulle chegar a copia das copras. E iso pon en comunicación co provincialismo, cando se pensaba que os provincialistas, Beramendi e outros historiadores ten negado que Sarmiento tivera impacto nos provincialistas, agora vese que é falso, porque de feito Faraldo, en algún dos artigos no El Porvenir, 45, aparte de citar a Fijó, que era o gran ilustrado, a gran figura da ilustración española, por ser promotor, xa cita a Sarmiento e xa sitúa a Sarmiento dentro do pensamento provincialista. Logo, quería comentar outras dúas cuestións. Unha que facía referencia a Ferrín sobre o tema de como se fía na historia e o seguimento que hai continuado ao longo de distintos intelectuais. Si collemos as figuras e pensamos que nesa época as elites ilustradas son minoritarias, si faz un seguimento dunha desas persoas nas súas relacións persoais, acabas detectando toda unha liña que chega ata o presente. Eu poño o caso sempre de Pedro Antonio Sánchez Baumonde, cura liberal, fundador da Real Sociedade Económica de Amigos do País, de Santiago de Compostela, que era, a diferencia de Lugo, era liberal. Este home doou a súa biblioteca, está fundada en 1774. Doou a súa biblioteca ao consulado da Coruña, onde estaba o Café de la Esperanza e os círculos liberais que logo terán vida, Pardo de Andrade, etc., todo aquel grupo de liberais coruñeses e a prensa que despois tamén incluía textos en galego. O testamenteiro era Suárez Freire, que era amigo e mestre de José María Chao, o pai dos Chao, protectores despois de Rosalía de Castro, editores da súa obra. Sánchez Baumonde doa a este Real Consulado da Coruña, en que é secretario Lucas Labrada e Berea Aguiar. E Berea Aguiar é autor da Historia de Galicia, que introduce o celtismo e que os provincialistas sitúan, dicen literalmente, levantan na nacionalidade gallega. E a partir dos provincialistas xa temos un seguimento máis fácil, co cal tamén son da tese de que Beramendi fracasa ao tratar de poñer unha barreira de provincialismo cara atrás, porque se demostra que sempre houve unha tradición liberal e sempre houve unha tradición de pensamento en Galicia, que se centraba nos estudios de Galicia, na súa promoción, nas súas melloras, etc. E creo que ese é un dos puntos que fai importante este libro, porque obriga a repensar a historia da literatura galega e a introducir un estudio multidisciplinar, que non solamente sexa filolóxico, sino tamén histórico, social, etc., para ver como toda esa urdime, toda esa rede que existía, pon en comunicación unha tradición moito máis vizosa, moito máis viva do que ata agora se podía pensar. E despois outra cuestión que quería comentar, por último, fálase moito sempre do impacto do romanticismo alemán, cousa que é innegable, sobre todo na época xa do resurdimento pleno, como di Carballo sobre 63, Rosalía de Castro, isto é innegable. Pero eu tiño unha teima, habrá que algún día alguén terá que facer a investigación sobre o impacto do romanticismo inglés, por dúas cuestións. Unha, pola impacto da obra de Macpherson e do Xian e a introducción dos románticos ingleses do XVIII. Rúa Figueroa é un dos primeiros en traducir versos no inglés ou castelán neste caso, pero membro do provincialismo, ligado a toda esa etapa. E despois, nun libro de, non me acordo como se chama, Martín González Fernández, creo que é, o autor dunha obra bastante densa, El idioma de la razón, que estudia a época da Ilustración e da Inquisición, demostra como unha das vías de contacto cultural con Europa é a marítima, e a Inglaterra. Cando os comerciantes van a Inglaterra, cando chegan ali, traen libros nas cubertas, nas bodegas, etc., agochados,
E eses libros son os que se introducen nos círculos culturais, sobre todo na famosa sala dos libros prohibidos da Universidade de Santiago de Compostela. Entón introdúcese o pensamento inglés, que é o que falaba un pouco antes tamén Ferrín. Si esa é unha das portas de introducción da ilustración, neste caso inglesa, igual que tamén ven da francesa, que facían a costeira, a taballona francesa, logo viñan e traían tamén os libros. Eu pregúntome que impacto habería tamén dos románticos ingleses. Na Biblioteca de Rosalía hai moitos autores ingleses. Aguirre ten unha gran influencia de Byron e de outros autores do romanticismo inglés. Entón, eu creo que este é un punto interesante e que nos obriga na liña deste libro a repensar a historia da literatura. Pois sí, claro que sí, tes toda a razón. Que hai que repensalo todo, non empezar de novo, porque hai un traballo feito detrás admirable por Carballo Pereira, por todo, por Carré, por todo, do que eu creo que nos temos que aproveitar. Ahora, o que é a definición das grandes liñas, das grandes claves do relato da historia da literatura, creo que hai que repensalas, igual que a historia do nacionalismo. Eu aquí falo algo dese tema, porque non se pode facer unha historia da literatura sen facer unha historia tamén do que hai á beira da literatura, detrás da literatura. É claro que é necesario abordar un novo relato da historia da literatura e da historia incluso do galeguismo. Este galeguista, este Sarmiento non pode ter outro nome despois de escribir isto, dos seus posicionamentos. Non pode ter outro nome. É galeguista, é dicir, por lo tanto, iso xa dixeches ti, e tamén dixo Ferrín, eu non dixe nada, pero a posición de Beramendi, neste sentido, claro, de establecer barreiras, eu creo que non ten moito sentido. Que hai unha liña que ven do 18 e continúa do 19 en política e en literatura. Que lles faz a ti? Sí, non me acordo. Eu creo que a historia da literatura además tamén ten un problema que tivo aí uns anos en que foi moi agredida como tal concepto, como tal o xénero. Foi moi agredida os grandes relatos, non? A teoría dos grandes relatos, polo postmodernismo fundamentalmente. Foi agredida polo estruturalismo, foi agredida por todas as correntes de crítica literaria inmanentistas ou desde a estilística dos anos 30 hasta tal. É dicir, a literatura xa non se fai historia da literatura, agora hai que fazer a estilística, análisis estrutural, análisis non sei que. É dicir, en realidade é a dereita intelectual que permanentemente está contra a historia. É dicir, hai unha tendencia a decir que a historia é perigosa, porque nos está facendo pensar e pensar para a acción, non? E entón hai un momento en que non se fai historia da literatura, simplemente non se fai. E máis Carballo Calero escribe de unha forma meritísima, sin dúbida, a súa historia da literatura nese clima. Totalmente dentro dese clima. E entón ele, por iso é tan frío, tan distante, por iso non é meramente descriptivo ou non arrisca ideas históricas. Ben, pero ese tempo xa pasou, o estruturalismo parouse como unha maquinaria de reloxería perfecta que se gripase, o postmodernismo é unha antigualla, non? E a estilística da miña generación, pois, sigue existindo, pode seguir existindo, análisis estilístico, calquer outro tipo de análise ahistórico. Ahora, isto non impide que existe a posibilidade de fazer historia da literatura, historia das ideas, historia da artes e historia, sobre todo historia, claro. Ahora ti estabas facendo historia, empezamos con literatura e tú estuches aí falando de historia, que naturalmente que sí. Estuvemos todos falando de historia. Ben, eu quero darche os parabéns polo libro, parece unha postura moi boa, sobre todo en profesor universitario que agiliza as mentes, non? E axuda a pensar,
e pode estar de acordo ou non. Eu, en principio, despois da túa defensa, pois, concordo absolutamente. O que teño as miñas dúbidas aínda, e non sei que pensarás neso, é do sentimento populista, por decirlo de alguna maneira, de Murguía respecto á literatura do pobo, as cantigas e os contos populares. Na súa historia da literatura é certo todo o que dis, que fala moi ben de Sarmiento e como da defensa que fai do galego e todo eso, e tamén di en Galicia é unha maravilla porque hai todas as mujeres saben cientos de historias e de cuentos. E eu digo, e ti, papón, se hai cientos de historias e de cuentos, por que non tratas de recoller esas historias que contan as mulleres en Galicia, cando en toda Europa, e según ti, pois, parece que o espírito de Herder e todos a chegar aquí, pois estaban recollendo centos de contos, xa era unha ciencia, o folclore, desde 1840 era unha ciencia establecida, porque non colleron eso. Eu teño as miñas dudas, ti sabes moi ben, a historia do cuento gallego de Rosalía, que se publicou, non? Con RC, que pasou desapercibido, como Murguía na primeira edición de Obras Completas o retirou, das súas obras completas. E entón, a miña idea é, Murguía quería facer da súa muller, polos presuicios da dereita ou do que sea, non? Querían facer do galego unha lingua meritoria, e a lingua meritoria era facendo unha gran literatura que para eles estaba na cultura frente ao pobo, ao popular. E eu creo que o primeiro libro dos cantares, Rosalía os fixo malgré Murguía, é dicir, que os tiña feitos e que, bueno, Murguía transixiu, pero que logo foi a creación da gran escritora, da obra filosófica de Rosalía, metafísica de toda, esa e, bueno, e todo o que veo alrededor, da santa, e etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, que creo que aí eu culpo moito a Murguía de que non teñamos hoxe unha literatura popular do século XIX como a teñen en Portugal, por exemplo. Teófilo Braga entendeu perfectamente e recolleu contos e outros antes, digamos, en Francia, etcétera, etcétera. Ti que opinas? Pois, eu non sei, se falas somente dos contos ou falas de toda a literatura popular? Non, falo fundamentalmente dos contos, porque as cantigas sí que se preocuparon máis, e Ballesteros, e é tamén un pioneiro neso, non só fai unha recollida e fai cantos á literatura popular constantemente, en todos os seus artigos de toda esa época, e aquí acaba de facelos. Necesitamos un poeta popular en galego, aquí, a propósito de Sarmiento. Ele defende a literatura popular constantemente, defende, sobre todo, nese contexto madrileño de 1857-58, e defende ao coñecer a Sarmiento. Entón, a partir de aí, ele empeza a volcarse coa literatura popular. Non recolleu contos, non o sei, pero que Rosalía escribiu malgré Luís os cantares gallegos, eso parece todo o contrario ao que di a tradición da historia da literatura, que escribiunos por Murguía, grazas a Murguía, grazas ás presións de Murguía. Publicounos. Bueno, escribiunos e publicounos, é dicir, é certo que eu agora mesmo non lembro nas súas recollidas contos, cantares populares desde logo, e máis, algúns dos que utilizou Rosalía de Castro por primeira vez foron recollidos por Murguía, como a Érguete meu ben abaite, como dir, cantan os galos pro día, érguete meu ben abaite, como ir queriño, moi a deixarte, eso recolleuro por primeira vez Murguía, emparentaba con outras cousas, etcétera, etcétera. Pero, bueno, contos, Rosalía, claro, publicou só ese, probablemente escribise máis, a súa estrategia, ademais de reformular todo o popular, non? Pero eu non creo que Murguía se posicionase, ao contrario, contra o popular. Ele, na súa historia de Galicia, ten todo un capítulo dedicado á literatura popular. Como a nosa literatura popular é unha literatura popular diferente da española e da portuguesa. É dicir, temos muiñeiras. Ele está no contexto. Teófilo Braga, bueno, publicou despois ca el. Teófilo Braga publicou no Cancioneiro, na recollida do Cancioneiro Popular Galego. Non creo que Galicia sexa menos, nin que Portugal,
nin que España todo o contrario, no tema da recollida, polo menos, claro, ti estás falando ao mellor máis dos contos, pero de cantigas populares non, de cantigas populares penso que non, non sei se ti tes un dato sobre eso. Non sei que sobre os contos hasta Laureano Prieto aquí nadie fixo nada, en Galicia, hasta 1950, hai máis cosas de Carré, pouco fiables, pero non. En España, hasta que un tal Espinosa, bueno, este eres especialista, non son un tal Espinosa, pero iso foi onte todo, non hai recollidas de contos. Ferran Caballero, na época de Rosalía, Ferran Caballero estaba recollendo e reformulando. Pero non, eso non era unha recolleta científica, como nada. Machado e Álvarez, sí. É dicir, cando se crea o folclore español, aí ven doña Emilia Pardo Bazán e preside a Sociedade Folclore Gallego, e non fixeron folclore gallego, non recolleron nada, non fixeron nada. E os contos, claro, temos a desgracia de que o corpus galego de contos, vamos a ver, é dicir, eu son vello, pero non son tan vello como para... É dicir, iso ocorreu ao longo da miña vida, é dicir, eu li a primeira edición dos contos vianeses, e a primeira edición de las leyendas gallegas de Carré, por lo menos a que se publicou en Madrid, e li estaba con Bernardino Graña, que recopilou os contos populares da provincia de Lugo sobre uns textos que recolleran os maestros en Lugo, como sabes, e eso estaba eu vivo, era xa maior, era xa vello, licenciado, é dicir, quer dizer que a xente aquí non traballou, pero na culpa es de logo, eu non lle vexo a burguía ninguna, pobre doble. No, menos a Rosalía tampouco era unha folclorista, se Rosalía se pon a recoller contos e a facerse etnógrafa por aí, igual despois non se escribía esas cousas maravillosas que escribía, non tiña tempo, e Murguía tampouco era un etnógrafo, era un generalista, fundamentalmente un ideólogo e un historiador, abondo fixo. Pero dos contos sí que foi unha desgracia, pero bueno, chegouse a tempo de recoller un corpus tan interesante como coincidente como o de como se chama, o portugués de outro que ten os contos de Portugal, ai, Dios mío, Almeida Garreta. Bueno, ahora te direi, quero dicir que se collemos a Fiabe de Italia, que teorizada por Italo Calvino, pois bueno, nós podíamos facer unha cousa dese tipo, porque temos contos auténticos, populares, que se podían... Pero perderonse moito, desgraciadamente. Pero creo que os máis bonitos de tipo fantástico, bueno, os que máis me gustan a min, e os de tipo picaresco, que se salvaron. Eu creo que a tradición salvou os millores para copiarlos, porque tamén o instinto popular non é idiota. Salvouse a quinta esencia. Bueno, sobre ese tema es que non teño ningún conocimiento. Se non hai máis preguntas, sí. Leite de Vasconcelos. Leite de Vasconcelos. Ten un libro de contos o Sarmiento científico sobre a cantidad de xente que ve cousas final do 18 e principio do 19, sei, falo de un tal Taboada que desde que foi da Universidade de Santiago fundou a primeira cátedra de química, as áreas, tal. Que influencia pode ter o Sarmiento máis científico, máis naturalista. Da botánica e todo eso, esa rama descoñezo, pero Sobreira tamén fixo algo disso, pero o que sabemos é que foi lido. Eu en concreto ese día non a estudei e tampouco sei que textos de Sarmiento, aparte dos referidos ás súas viaxes a Galicia, que é onde fala moito de botánica, pero hai outros moitísimos máis coñecementos de Sarmiento que puxeron de relevo dúas teses feitas por dúas mulleres, unha é Álvarez Lires e outra é... non me lembro agora. Pilar